O Concello de Meaño vén de poñer solución a un déficit histórico do municipio, a falta de aparcadoiro no centro da vila. O goberno local pechou a adquisición dunha parcela de 1.700 metros cadrados. O centro de Meaño tiña un déficit de aparcamento. Chegamos a un acordo con os propietarios e aquí no centro, no núcleo, nun punto estratégico, no centro de Meaño, adquirimos unha parcela, formalizamos o contrato de compra hai un mes aproximadamente, son 1.700 metros, no que se pode habilitar aparcamento para uns 60 vehículos aproximadamente. Hai máis de 7 meses que o goberno local comezou os trámites. A parcela era un antigo viñedo polo que precisou dunha actuación previa para habilitar o espazo como aparcadoiro. En principio é quitar o viñedo, os dereitos de plantación os propietarios vanos a adquirir para outras parcelas que son da súa propiedade e empezamos a desbrozar e a condicionar. En un futuro pois tendremos que pavimentalo. Aínda que sen pavimentar, o espazo xa se pode empregar para aparcar nesta zona de Meaño, rodeada de numerosos servizos. Esta rúa, que está colindando coa rúa Herminia Fariña, é unha rúa de moita densidade de usuarios. Polo acceso que teñen como había comentado anteriormente, o acceso une o centro de Meaño co centro de centros sociais maiores, centro médico, colexio, pabellón, etc. Entón, ten moita densidade e necesitamos unha zona de aparcamento. Precisamente hai unhas semanas o Concello daba por rematada a actuación de humanización e ampliación da rúa Herminia Fariña, mellorando o servizo e dando unha nova imaxe a todo este espazo.